O abastecemento de auga en Boiro está a verse afectado pola falta de presión en zonas altas do municipio. O alcalde asegura que, por agora, non hai cortes e pide tranquilidade ante o aumento da poboación e a chegada de novos residenciais. A situación repítese cada verán, pero este ano a falta de auga chegou antes do habitual. O Concello de Boiro recoñece que as secas se adiantou ao mes de xullo e que o incremento da poboación durante os meses estivais está poñendo a proba a capacidade actual. Este ano é moi inusual, apareceu pois, o tema da sequía con moita antelación, sempre este problema tiñámoslo de forma moi puntual no mes de agosto e a verdade é que este ano pois adelantouse xa ao mes de xullo. A verdade é que son momentos puntuales, en franjas horarias moi puntuales, que entre as 8 da tarde e as 11 da noite, pois as causas son moi diversas, naturalmente pois unha das causas pois é que a población aumenta de forma considerable e cada ano vemos que vai a máis e a verdade é que pois a agua que nos están dando dende a agua do Ulla pois non é suficiente pois para recargar esos depósitos en tempo pois moi corto para poder abastecer. E no goberno local insisten en que non se están producindo cortes de auga. O problema, explican, é a falta de presión en determinadas zonas, sobre todo nas partes máis altas do concello. Non hai cortes de agua, de momento non fixemos ningún tipo de corte de agua. A verdade que é por falta de presión, non está ocurrindo en todas as partes do noso concello, senón son en zonas moi concretas, sobre todo en partes altas. O resto de veciños non están acuciando, pero sí é verdade que temos detectado pois esas zonas concretas, 2 ou 3 zonas moi concretas e que non teñan agua ou teñan moi pouca agua durante todo o día, senón que son nunhas franjas horarias moi localizadas. Bueno, estamos traballando de fai tempo con eso para poder solucionalo. A situación tamén xera preocupación ante o desenvolvemento de novas vivendas. En Boiro están previstas alrededor de 900 e o alcalde asegura que as actuacións necesarias para garantir o abastecemento están completadas nos propios proxectos. Dende aquí, darlle un chamamento de tranquilidade. Naturalmente, ese tipo de proxectos levan xa contemplado a mellora do abastecemento de agua para ese aumento de vivendas. Eso estáse traballando e, bueno, xa tuvemos contactos con varias administracións e empresas en este sentido e, bueno, dende aquí, pois, eso, pedirlle tranquilidade, pedirlle paciencia e nada, que agora o verán xa está na súa reta final e, bueno, esperemos que de cara ao ano que ven, pois, teñamos xa solucionado estas carencias que levan toda a vida soportando Boiro. O Concello asegura que continuará traballando nas infraestructuras de abastecemento e anuncia novas actuacións para os próximos meses. O obxectivo é que o aumento da poboación da actividade turística non volva a poñer a rede ao límite durante o verán.